Finalmente, a DIF dará resposta a unha bella demanda tanto dos taxistas como dos pasaxeiros que cada día chegan á estación de Ourense. Así vaise construir unha marquesiña provisional onde poder resgardarse da choiva e do sol, onde o proxecto contempla xa unha permanente, inda que o subdelegado do Goberno evitou dar datas. É unha marquesina en torno a 32 metros de largo, 5 metros de alto, 6 metros de fondo, e que permitirá que tanto os usuarios do taxi ou do transporte público como os propios profesionais do taxi teñan protección. Tampouco deu datas para o inicio da segunda fase das obras que se están levando a cabo na estación, asegurando que a primeira, a que afecta a Praia de Vías, está xa moi avanzada. Referencia aos incendios provocados estes días ao pé das vías polas chispas que producen os trenes ao seu paso, Santos argumentou que o que está a facer a Xunta é derivar a atención e recrimina tanto a Administración autonómica como a provincial que non se estea cumplindo coas labores de limpeza. Me resulta curioso que se fale de incendios cando foron o maior, creo que de 4 hectáreas, cando habitualmente a Consellería de Medio Rural só informa de incendios de máis de 20 hectáreas. Precisamente esos días tamén houve un incendio en Trasmiras, que non tuvo nada que ver coas vías, e non se informou, ¿no? Entonces, me parece que quizás sea un pouco desviar a atención e non me parece a mellor forma de loitar contra o problema dos incendios agora que estamos en temporada.